1:23, muy buenas tardes. Damos la bienvenida a los espectadores de Televigo y hablamos hoy aquí en nuestro tiempo de Leixo Atlántico para hablar de la Eurorregión Galicia Norte de Portugal, de turismo. Va a ser una mesa redonda y para eso nos acompañan hoy aquí con nosotros en Localia Vigo, perdón, en Televigo, uno siempre se queda con el nombre anterior también, y en Radio Vigo, expertas en turismo. En esta mesa redonda que vamos a abrir a continuación y vamos a empezar con las presentaciones. A mi derecha tengo a Carmen Pardo, exdirectora xeral de Turismo de la Xunta de Galicia, experta, como decimos, en turismo. Muy buenas tardes, Carmen. Buenas tardes. Tenemos a Rita Fidalgo, responsable de programas y cooperación del Eixo Atlántico. Muy buenas, Rita. Buenas tardes. Gracias por estar con nosotros. Y también tenemos a la directora de Around Europe Advisors, que es experta portuguesa que también colabora con el Eixo Atlántico, Ana Ladeiras. Muy buenas tardes a las Hola, tres. buenas Bienvenidas. tardes. Boas tardes. Boas tardes. Falamos en galego, queredes? Non hai problema ningún. No. Arrancamos facendo unha radiografía de como está o turismo no que é a Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Que estado de saúde ten o turismo? Bueno, pois, como miras a min, empezo sí. Eu diría que unha radiografía moi saudable, á vista están os números do crecemento exponencial que teve o turismo nos últimos anos, tanto en Portugal como en España en xeral, e a Eurorrexión non é allea a esta realidade. Algúns prestados, tampouco podemos negalo, porque sabemos o que está acontecendo fora, a primavera árabe, etc. É verdade que iso ten menos influencia nos destinos do norte da Península Ibérica, e despois por unha serie de traballos ben feitos das administracións, pero tamén por as circunstancias en que se moveu o sector turístico. E, por tanto, estamos en un bo momento, parece que vamos a empezar un momento de máis stand-by, pero estamos nun momento excelente para o sector turístico. Rita, por exemplo. Logo podemos facer, abrimos debate para que incluso falemos entre nós, pero por dar un orden inicial. Ben, nós a nosa parte falamos sempre de Galicia e do norte de Portugal, a verdade é que tanto na parte norte da eurorrexión como na sur o turismo pois está agora mesmo nun dos mellores momentos. Sí, la radiografía la compartimos todas, ¿no? Los datos están ahí, las estadísticas están ahí, hay un crecimiento bastante importante también gracias a algunos fenómenos que ahora ya van siendo algo problemáticos, como la low cost, la economía colaborativa, pero de hecho esta parte de impulsar e incluir nuevos agentes también en el sector turístico, como puede ser una vivienda o tener más acceso y más facilidad en llegar a más destinos, pues ha abierto puertas a un crecimiento, como decía Carmen, exponencial a nivel de visitantes y turistas en nuestro país y en la región en particular. O Camiño de Santiago portugués ten moito que ver nese crecemento. Exactamente, estaba pensando niso, que era hai uns anos o 12% do fenómeno peregrinación, que era o camiño portugués, hoxe creo que supera o 20%. Tamén axudou o recoñecemento oficial polo Parlamento de Galicia do camiño portugués pola costa. E eu creo que os camiños portugueses de Santiago teñen un atractivo, varios atractivos adicionais, pero eu resaltaría o camiño francés é o camiño francés, está recoñecido Patrimonio da Humanidade, itinerario cultural europeo, pero os camiños portugueses dan a oportunidade a facer dous países en moi pouco tempo, a coñecer dúas gastronomías, dúas culturas, dous fenómenos arquitectónicos, dúas realidades completamente diferentes e unha peregrinación moito máis asequible en tempo e en diñeiro, todo sexa dito. E por eso creo que é un producto, un recurso turístico transnacional a aproveitar e todavía a potenciar nos próximos tempos. Que tería que facerse nese camiño portugués? Bueno, el trabajo está yendo por buen camino, creo yo, utilizando vuestra expresión del Camino de Santiago. De hecho, mirando algunos datos ayer para preparar este programa, el número de peregrinos portugueses más o menos está estabilizado entre los 13.000, 15.000 peregrinos de nacionalidad portuguesa. Pero en los últimos 2 años pasamos de 30.000 peregrinos que escogen salir de Portugal a 55.000. Y esto es bastante significativo de la importancia que los caminos desde Portugal van teniendo. Desde Porto, por ejemplo, estamos hablando de casi 17.000 de estos 55.000. Y obviamente esto representa un incremento de la visibilidad, del conocimiento, no solo de la región de Porto, que está un poco masificada en términos de turismo, pero permite también una mayor permeabilidad del turista que conozca otros sitios, que pase por otros paisajes, que viva otras experiencias y después entre en Galicia para conocer a nuestro país hermano. Rita. Isto non deixa de ser a consecuencia do traballo, por un lado, das administracións, tanto da Xunta como dos concellos. Nós no proxecto Eurorrexión 2020, no que traballamos man con man coa Xunta de Galicia, aínda estaba Carmen de feito cando o proxecto foi aprobado, fixemos un traballo de ir ao terreno e visitar todas as rutas que hai no norte de Portugal para analizar exactamente cales eran as necesidades e que era aquilo que os concellos tiñan que mellorar. Os concellos no norte de Portugal están facendo un traballo enorme para poder adaptarse, para que os camiños estean, para, digamos que para que os peregrinos non noten o cambio, que non noten que acaban de pasar unha fronteira. E tanto no camiño da costa, tan como no camiño interior, por exemplo, na Vía da Plata, na parte que está na zona do interior de Portugal, pois os nosos concellos están traballando a tope. E aquí tamén. E aquí tamén, o que pasa ou hai que tirar das orellas. No, o que pasa é que hai unha diferencia grande, porque do lado galego os concellos teñen a axuda do Xacobeo, que é como ese ente que lle sirve para pois que un pouco aúna eses traballos. En Portugal non existe. De feito, están traballando. Tivemos unha reunión coa secretaria de Estado de Turismo precisamente porque están traballando na creación dese ente para facilitar un pouco o traballo aos concellos e tamén, sobre todo, para facilitar a homoxeneización da información, que é un pouco aquela parte que no estudo que tiñamos feito no proxecto anterior, pois sí que se notaba que había moitas ganas, pero despois a información era moi diferente e iso complicaba o camiño aos peregrinos. Que hai que facer para poder potenciar aínda máis ese camiño portugués pola costa e o camiño portugués? Os cuatro, son cuatro os portugueses, en realidad, eso que despois acaban sendo dous en Galicia. Eu diría que traballar ao redor do camiño, porque o camiño está aí, os peregrinos fano, pero non queremos que corran para chegar a Santiago, queremos que se paren en cada destino e que se gasten diñeiro, digámoslo así de claro, que deixen riqueza e xeren emprego no territorio. Por tanto, que hai que darlle disculpas para non quedarse unha tarde e a dormir, sino quedarse ao día seguinte pois para en Baiona subirse ao barco e ir ver Illas Cíes, pois en Barcelos conocer ben a lenda do galo e aproveitar a gastronomía local, etcétera, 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 por dicir apenas dous datos anecdóticos. E iso é o que queremos que xere agora o camiño. Xa sabemos que xera 100 quilómetros son 5 días e máis ou menos o gasto que poden ter. Pois queremos que se queden máis tempo e que se gasten máis diñeiro e, por tanto, darlle desculpas para que en cada territorio coñezan o auténtico e autóctono, que o que a Unión Europea tanto nos insiste da especialización intelixente, o de cada lugar que sexa aproveitable turísticamente, obviamente. Pois bodegas nuns sitios, cabalos noutros e illas temos noutros. Moito, ademais. Exacto. De eso se trata, de fomentar o turismo. Medidas. Bueno, para que tengáis un poco la noción de la realidad y de la gran apuesta que Portugal está haciendo, y en especial el norte de Portugal está haciendo por los caminos, los últimos datos que yo tengo es de una inversión a través de candidaturas de proyectos del Fondo Europeo de Desarrollo Regional de más de 4 millones de euros. Y estamos hablando del Camino de la Costa, de la variante Camino de Torres, del Camino de Interior y del Camino Portugués de la Vía de la Plata. Solo en el norte de Portugal, así que la inversión es grande, hay una movilización que yo personalmente, en términos de turismo, nunca había visto antes, de coordinación y de esfuerzo conjunto de los ayuntamientos de cara a un producto turístico, y esto es muy importante porque es un producto integrado, los ayuntamientos están desarrollando una política conjunta, están intentando crear las bases y compartiendo el principio, las lógicas, las metodologías, y esto sí que permite un desarrollo más sostenible y permitir ir a donde queremos, que es más tiempo en el territorio y más gasto en el territorio, obviamente. Ben, dende o eixo atlántico, realmente a nosa competencia aquí é un pouquiño máis reducida, pero traballamos cos nosos concellos para conseguir axudalos nesta área e, de feito, para, bueno, un pouco con motivo do ano Xacobeo 2021, estamos a comezar a traballar na próxima guía turística que terá como base os Camiños de Santiago, que en principio para 2020 xa poderemos ter publicada. Foi o eixo precisamente o que arrancou e coordinou a elaboración dese plan estratéxico para o turismo na Eurorrexión. Sí. Coordinado por... <laughs> Exactamente. É que bueno, Carmen poderá falar deste tema mellor que a min porque foi a persoa que se encargou de redactalo. Carmen, contanos. Destino Fronteira. Sí. <laughs> Parece o título dunha película, pero non é o caso. Bueno, a semana pasada a secretaria de Estado de Turismo do país de Ana, do país luso, decía que algo no que eu realmente nunca había reflexionado, e é que o mercado ibérico. O destino Iberia, por decirlo así, é o primeiro destino a nivel mundial en número de turistas. Vamos a descender ao noso territorio, que é a Eurorrexión, pero no caso do plan de acción de turismo estratéxico de destino fronteira, estamos falando de 1.200 quilómetros desde Ayamonte e Vilarreal de Santo Antonio hasta Tui Valença. E por que o Eixo, xunto con moitos outros socios neste proxecto, decidiron impulsar isto? Porque foi algo moi intelixente, porque hoxe en día o mercado turístico é moi competitivo. Cada un de nós, cando queremos ir a algún sitio, encendemos o ordenador e buscamos precio e distancia, tempo e diñeiro. E todo é moi, moi igual. Todo o mundo ofrece cultura, todo o mundo ofrece patrimonio, todo o mundo ofrece natureza, todo o mundo ofrece gastronomía, todos intentamos competir no mesmo. Por tanto, engadir o apelido de transfronteirizo internacional ou decir que vou a un destino que estou visitando. Por certo, un eslogan que é do Eixo, pero que tamén utiliza moito a Secretaría de Estado de Turismo de Portugal e o propio ministro, dous países, un destino, engade algo innovador e diferencial do destino. Obviamente que toda esa franxa ten pedra, que é o color gris, ten auga, termais e non termais, de mar, de río, obviamente que ten gastronomía e viños, que ten moitos, incluso se deseñou unha ruta transfronteiriza de viños é unha das 40 e pico accións que salen dese plan. E por tanto, ten o mesmo que ofrecen moitos territorios, pero con un valor engadido que é dous países un destino. E por iso creo profundamente nese plan. Agora, obviamente, que depende de moitas administracións e dun orzamento importante poder levalo a cabo. Hai 40 e moitas accións, acabo de mencionar unha, pero hai outra que é de slow travel, que é de unha ruta de autocaravanas, que tamén é algo moi de moda, e é un tipo de perfil de turista que disfruta do destino e que se involucra moito, que é un turista moi, moi respetuoso coa natureza, por tanto é un turista que interesa a un destino así, etcétera, etcétera, hasta chegar a 40 e pico. Digo que agora depende desa filtraxe que van a facer os socios, do orzamento que teñan e de poder levalas a cabo e que outras administracións adhiran ao plan e tamén poñan a súa pequena aportación para poder levalo a cabo. Pero creo que é algo diferente que se pode facer nun territorio para gañar masa crítica. Precisamente un pouco esa diferencia que temos que buscar para competir con outros territorios. Sí, la verdad es que es probablemente una de las industrias mundiales más competitivas que hay. Obviamente que la parte de nuevas tecnologías es bastante competitiva, pero la innovación en turismo, el buscar un valor añadido, un valor diferencial, es muy buscar lo que es único, lo que es auténtico, lo que puedes transmitir, no de lo que preparas directamente para el turista, pero de lo que tienes y que puedes ofrecer, de cómo eres en territorio, en identidad, en tradiciones, en festividades, en tu día a día. Es lo que puedes, es donde te puedes destacar, es lo que puedes ofrecer de diferente. Y la realidad es que yo como habitante y residente de una región transfronteriza, que soy de la Orosidad Chaves Verín, pues la verdad es que se nota la diferencia. Hay bastantes puntos de conexión y bastantes cosas donde podemos aportar en complementariedad. Entonces, visitar Chaves no es lo mismo que visitar, por ejemplo, pues Viseu, que está en el centro de Portugal. Hay otro atractivo, hay otra realidad, hay el comprender lo que dice el otro sin hablar el idioma, hay el intercambio porque sabemos que hoy, pues si es carnaval nos vamos a Verín, pues si es la festividad del 1 de noviembre nos vamos a Chaves, porque si queremos bacalao nos vamos a Chaves, porque si queremos pulpo nos vamos a Verín. Y esta es la realidad que nosotros vivimos todos los día y es lo que podemos ofrecer de diferente. Aquí una tudense también, que tenemos la misma situación con Valença, que al final yo desde de casa de mis padres asomo la cabeza por la ventana y veo Portugal y lo tienes al lado, a un kilómetro, puedes ir paseando, puedes ir en coche y con toda la oferta que eso te proporciona. Hablábamos de este proyecto de Destino Frontera, pero hay otro proyecto también en el que está trabajando el Eixo Atlántico. Sí, aparte bueno, a verdade é que estamos traballando en moitos proxectos, pero o outro que ten que ver tamén coa área turística é Épica, que é un proxecto no que participan ademais outros países da Unión Europea, que sirve un pouco para repensarmos conxuntamente as nosas estratexias turísticas. Nesta área tamén Ana traballa connosco neste proxecto. No mes de xuño, aproveitando que imos celebrar Expocidades en Braga,. Imos realizar pois como unha semana do turismo no que imos convidar os nosos socios europeos a visitar o noso terreno e tamén para que sirva un pouco para que esas boas prácticas que nós xa coñecemos dos nosos socios tamén se poidan trasladar a todas as nosas cidades. Entón aproveitaremos un pouquiño esa semana en Braga, que serán 30 e 31 de maio e 1 e 2 de xuño, un pouco pois para trasladar toda esa experiencia. Ten algo que dicir tamén <laughs> neste sentido. Solo comentaros la lógica del proyecto. Es un proyecto basado en el aprendizaje de las buenas prácticas unos de otros y estamos intentando aprender unos de otros cómo mejorar nuestra gestión y nuestra protección y la utilización sostenible de nuestros recursos naturales y patrimoniales a través del turismo. Y somos todos regiones de frontera, todos los socios tienen y están implicados desde el punto de vista de que tienen un programa de cooperación transfronteriza europeo que marca la política, las reglas, los principios y la inversión en esta temática. Entonces, lo que estamos intentando aprender uno de otros es cómo poner en valor lo que son los recursos que tenemos patrimoniales, naturales y culturales que son transfronterizos. Y hay experiencias muy interesantes. La última visita de estudio que estuvimos haciendo fue en Hungría y estuvimos visitando unas cuevas que la mitad son en Hungría y la otra mitad en la Eslovaquia. Y entonces, ¿cómo compaginar un único recurso? Pues, que nos pasa, por ejemplo, con Seres Xurés? Cómo compaginar este tipo de recursos que hay tantas administraciones diferentes que tienen la tutela, que definen las prioridades, las reglas, las condicionantes, cómo compaginar esto, porque total, el recurso es el mismo. Como decía uno de nuestros compañeros que trabaja en Seres Xurés, pues la cabra o el águila no sabe dónde queda la frontera, <laughs> así que no basta protegerla de un lado de la frontera, hay que protegerla de los dos. Los visitantes que entran en esa cueva de Hungría, pues entran en un país y salen en el otro. Y no hay ahí un control de frontera que te diga, ahora tienes que enseñar tu pasaporte o tu DNI. Y todo esto implica un esfuerzo que era lo que comentaba antes, que empezamos ahora a ver, por ejemplo, en Portugal, en nuestros alcaldes y también con Galicia, vinculado al Camino de Santiago, el desarrollo de este producto que es común. Pues hay más cosas que se pueden hacer, hay cosas donde podemos mejorar y hay muy buenos ejemplos en Europa, que es lo que el Eixo va a intentar traer en junio a Braga para que todo el mundo los pueda conocer y pueda preguntar y saber más sobre nuestros compañeros de este proyecto Épica. Nese sentido, a cooperación entre administracións é fundamental. Exacto. Porque o peregrino, para volver a Galicia e norte de Portugal, tampouco sabe de fronteiras e entonces ten que ter a mesma sinalética, quere ter a mesma oferta de albergues públicos, o que queira ir a establecementos privados, porque a súa capacidade adquisitiva llo permite tamén, irá, pero quere ter un producto único. E o problema, ou digamos o reto, o desafío no caso de Galicia e norte de Portugal é que os niveis competenciais son diferentes. Alí temos un país centralizado, donde os concellos en principio teñen máis competencias que o que teñen aquí, pero logo aquí temos no medio diputacións e a comunidade autónoma que ten unhas competencias que non existen entes similares, CDR, pero bueno, que teñan as mesmas competencias. E por lo tanto, isto tamén é un reto de conseguir entendernos entre os ata seis niveis que hai en España, comezando pola Unión Europea, pois hai mancomunidades, consorcios, gobernanza conxunta de productos, aquí, por exemplo, en España, a marca España Norte, a marca Camiño de Santiago, e do lado portugués, pois menos niveis, pero que temos que conseguir traballar en conxunto. Os máis novos tamén viaxan, non? Intentar captar ese turismo é algo do que quere facer o Eixo, coa creación unha guía, un cómic formato especial para precisamente que chegue a todos. Coñece o Eixo. Pois sí, Coñece o Eixo naceu dun proxecto da área de educación que xa tivo lugar no Eixo hai anos, que eran os intercambios escolares, que este ano 2019 se van a realizar entre cinco cidades galegas e cinco cidades portuguesas. Entón, para servir un pouquiño de base a eses intercambios, xurdiu a idea de facer unha guía didáctica. O que pasa que o que era o proxecto inicial, ao final comezou a crecer e converteuse pois nunha guía didáctica ilustrada que agora mesmo pois non só vai servir para servir de base para eses intercambios escolares, senón que tamén, digamos que vai servir de carta de presentación do eixo atlántico e das súas cidades. Son futuros tamén. Turistas, os novos, os nenos, os rapaces, hai que educalos nese sentido tamén para que saiban o que temos. Claro, es la parte de la formación y de la autenticidad de que hablaba antes cuando comentábamos la importancia para la competitividad de un destino, también parte de ahí. O sea, toda la población, cuando llega un turista, es una entidad de la cadena de valor del turismo. Es una unidad que va a contactar con el turista, que va a integrar su experiencia turística en el destino, y es muy importante que los más pequeños también se integren en esta cadena de valor. Además, es muy importante en la Europa de hoy que los más pequeños pues puedan tener este tipo de experiencias y conocer no solo al vecino de al lado. Es más fácil, por ejemplo, para los chicos de mi ciudad, de Chaves, conocer a los chicos de Verín y conocer esa realidad diferente, pero de todo el país, de toda la península, de todos los cantos de los rincones de Europa. Es muy importante que la gente tome contacto con otras realidades, con otras culturas, para evitar los fenómenos que vamos viendo de separatismo, de muros que van creciendo porque no nos aceptamos unos a otros como son. Es una de las plusvalías más importantes, por ejemplo, que tiene un programa como Erasmus, que permitió a miles de jóvenes conocer a otras realidades, y el turismo también tiene esta capacidad, porque la gente viene, es acogida por una comunidad local que tiene sus propios valores, pero que no entran en conflicto y que aprenden también de quien llega a nuestra casa. Entonces, la parte de formación y que los chicos se puedan involucrar también en cómo dar una información cuando le preguntan en la calle, cómo indicar qué se puede hacer en mi ciudad a un turista y responder con la autenticidad de la oferta del turismo, del propio destino. Eso es un punto clave en la calidad y la excelencia de un destino turístico. E ao final tamén se fai turismo en familia, estás educando os novos a que normalmente esas persoas que están acostumadas a viaxar cos seus pais son persoas que no futuro van a querer seguir coñecendo. Sí, e ao contrario tamén, se di que os nenos e as mulleres somos os embaixadores ou os prescriptores en casa para a elección do destino. Precisamente neste plan de acción de Destino Fronteira hai unha recomendación de actuación que é precisamente na liña do que falaba Ana, turismo académico na fronteira, vive la frontera, porque para alguén de Madrid ou de Salamanca, bueno, Salamanca xa menos, pero para un neno de Madrid é algo, unha experiencia super glamurosa poder ir a visitar dous países un destino, vivir a fronteira e ver como un nenos falan dúas linguas e cruzan e van e venlle tan accesible e tan permeable. E isto que comentaba Ana é importantísimo por razóns sociais e tamén políticas nos tempos que corren. Que perfil de turista temos na eurorrexión? Bueno, agora, sin falar con datos de rigor, pero do lado, no barrio norte, <laughs> digamos así, da eurorrexión, estamos agora mesmo nun 25 aproximadamente, un poquiño máis de turismo internacional, é dicir, aínda estamos moi lonxe do que é o contexto nacional, e desexable porque sempre se mediu que o internacional tiña un gasto medio diario máis elevado que o turista español, e sospeito, pero non teño dato con rigor, de que polo peso do Porto, o norte de Portugal ten un peso internacional superior, especialmente por Porto e polo Douro. Ana igual ten algún dato máis concreto, creo que o internacional pesa un pouco máis e por outra razón, que eles conseguiron con un aeroporto máis pasaxeiros que nós con tres, que isto é outra, isto daría para unha tertulia <laughs> completa e vamos a deixar por aquí, pero o que conseguiu o aeroporto Sá Carneiro foi o revulsivo do turismo no norte, ademais de moitas outras cousas, pero o apuntaban antes co tema das low cost, pero en realidad foi o aeroporto que proporcionou a porta de entrada para esas. Sí, coas facilidades ademais que te dá, precisamente recóllente en calquera punto, trasládate ao aeroporto e aí ida e volta. Ao final eso gaña. Pero bueno, falábamos dese perfil un pouco, Ana, tes datos do portugués. Con confirmar lo que estaba diciendo Carmen, es muy relevante la diferencia entre Porto y todo lo demás, porque de momento es todo lo demás, por eso es tan importante crear esta permeabilidad. Además, porque ya está generando problemas en Porto, de convivencia entre la comunidad local y el propio turista, porque está bastante masificado, tiene una buena oferta, pero tampoco es una ciudad tan grande que pueda albergar, pues, los 6 millones o los 10 millones de turistas que pueden llegar por el aeropuerto. Y además estamos muy cerca, que siempre es el problema que tenemos en Portugal, es que estamos tan cerca en términos de distancia y tenemos buenas accesibilidades para crear esta permeabilidad. Se están creando con centros que ya van teniendo pues alrededor de los 30, 40%, estamos hablando también de Guimarães, con todo lo que es patrimonio de la UNESCO, sacando lo que está más lejos, que es la parte arqueológica de Foz Côa, pero todo lo que es Douro Internacional, Alto Douro Vinhateiro, lo que es Guimarães y lo que es Porto, tiene un atractivo por ese sello de calidad de la UNESCO. Pero todas las otras regiones de interior, pues desde Trás-os-Montes, incluso Miño, sacando ahí lo que puede ser Braga y lo que puede ser Guimarães, pues estamos muy dependientes de lo que es el mercado nacional y el mercado transfronterizo. Pues, hace pues como 6 años el prescriptor máximo de los hoteles portugueses eran Costas Galicia en ese momento como agente de viajes. Así, la mayor parte de los clientes que llegaban, portugueses o españoles, que llegaban a los hoteles del norte de Portugal, venían de ahí. Entonces, este flujo se mantiene. El norte de Portugal en general, sacando Porto, vive mucho de lo que es la oferta del mercado interno, los otros portugueses que nos visitan y lo que es el mercado de proximidad, pues Castilla y León, Galicia, llegamos hasta Madrid en algunos puntos y después el resto de la frontera pues con sus proximidades. Es muy interesante también empezar a ver que es una cosa que un poco va quedando olvidado, que es lo que nosotros llamamos o turismo de saudade. Los que están afuera, la diáspora que tenemos y que vienen y que ya en segunda o tercera generación empiezan a traer a sus compañeros de esos países, naturales de esos países, para visitarnos y para conocernos. Y eso es un punto que podríamos ponerlo en valor también, especialmente en la raya, porque la raya Portugal-España siempre estuvo muy afectada por los fenómenos de desempleo y muy afectada por esa razón también, como consecuencia, por la inmigración. Entonces, hay también que aprovechar estas raíces y estos canales de distribución que tenemos directos con nuestras comunidades que están afuera. Temos moita oferta, Rita. Acaba o Eixo de publicar guía sobre os espacios naturais. Estase a traballar tamén na guía do camiño. Hai moitísimo que ofrecer. Pois sí, a verdade é que temos de todo en todas as áreas. Nos intentamos cada 2 anos ir intentando vender todo iso que temos. O ano pasado foi a guía de espazos naturais, e o ano próximo será do camiño, pois como dicía antes, con motivo do Xacobeo 2021. Pero bueno, en outras guías anteriores, pois tamén falamos das rutas históricas, de utilizar ese patrimonio que temos pois un pouco para xerar unhas rutas que o turista, digamos, poida aproveitar e que esa permeabilidade da que falamos, que non teña esa sensación de é que estou en España, estou en Portugal, non estou na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, estou aproveitando tanto pois o termalismo como o patrimonio, como os espazos naturais. Aí estase a traballar tamén nunha guía termal. Tamén estamos a traballar nunha guía termal. O Eixo Atlántico creou hai 2 anos o Foro Termal do Eixo Atlántico, que é unha forma de funcionar un pouco diferente ao que viñamos facendo ata agora, porque na área de turismo, de cultura, de educación, traballamos sempre coas nosas cidades. En a área termal, como hai moitos municipios que non forman parte do Eixo Atlántico, pero que sí teñen recursos termais, decidimos, pois, digamos, abrir e que eses outros municipios tamén poidan traballar con nós nesta área. Entón, unha das primeiras actividades que imos levar a cabo pois é esta guía termal, que de feito está casi para saír, e no mes de febreiro penso que xa teremos en versión digital, en galego, en portugués, en castelán e máis en inglés. Despois estamos traballando tamén nun seminario de intercambio de experiencias para poder, no mes de marzo, pois, digamos, naqueles temas máis interesantes para estes municipios, pois poder traer expertos que resolvan un pouco as súas dúbidas nas distintas áreas. Estás a chegar con esa marca dos países un destiño? Temos xente que vén a visitar Galicia e Portugal na mesma viaxe? O problema é convertir esa xente, que en realidad suele ser xente de paso, os excursionistas, en turistas. É dicir, que non só pasen, sino que pasen e se quedan. Ese era un dos grandes retos deste plan de acción. É dicir, tiña tres, basicamente. Un era convertir o excursionismo en turismo, outro era por sí solo intentar atraer turistas polo menos do mercado interno, digamos, de España e Portugal, e o terceiro é aquelas zonas moi preto da fronteira con grande afluencia, como é o caso do Algarve, que o que está prolongue a súa estancia para conocer a fronteira. Entón, este é un reto xa de futuro e por eso o traballo de todas as administracións é necesario. Pero é verdade que en bocas dos dirixentes máximos de países sí que se oye moito este dos países do destino, que decía, era un eslogan do eixo atlántico, pero que o apadriñaron ou que o absorberon moi ben e espero que con que todos se involucren. Estou me lembrando agora de outra acción deste plan, que é a creación de unha Film Commission, que pódese pensar, guau, iso é moito diñeiro. Sí, pero si a Film Commission de Portugal, a Film Commission de Andalucía aportan algo, pois será fácil, porque hoxe a publicidade ten que ser subliminal, non vale facer anuncios de publicidade. Temos que velo, que ver que non nos lo están impoñendo, non nos lo están vendendo, e despois queremos ir. Que pasou con Oito apellidos vascos? Vascos? Pois que aquel pobo era imposible entrar. Pois eso queremos para a fronteira. Entón queremos pois que haxa películas, que haxa documentais, que haxa cosas que parece que están divulgando, pero non están divulgando. E esta é unha das actuacións, pero para isto é necesario que todas as administracións beban do mesmo eslogan e aporten fondos, que é imprescindible para poder lanzalo. Ana, nótase ou non? Sí, el problema es que hay mucho trabajo ahí aún por hacer. Es muy difícil introducir, por decirlo de alguna forma, un nuevo destino. Y lo que estamos intentando aquí es decir a las personas, cuando hagáis vuestra selección, contad también con este destino que es la frontera. Entonces, hacer este cambio mental de no pensar voy a Portugal o voy a España, y pensar voy a la frontera, voy a los dos en un mismo viaje, es lo más difícil. Entonces hay no solo la parte de comunicación, pero la creación de todo el imaginario, como ahora está de moda, el storytelling, que tenemos que contar, cómo contarlo de una forma que llegue a la emoción. Y entonces esto es lo que aún tenemos que trabajar y no es simple. Es como querer poner, por dar algún ejemplo, querer poner un nuevo detergente de ropa en el mercado, pues ahí la competencia de los grandes que están ahí, que son marcas de referencia y que la comparativa siempre estará. Entonces, estamos colocando una nueva marca y estamos intentando que los turistas, cuando vean el listado de lo que pueden comprar, bueno, tengo destino frontera, tengo este destino, tengo esta capacidad. Para los que están ahí en proximidad es muy fácil. Para los que están más lejos, pues puede ser un atractivo, pero aún hay que trabajar para estar ahí, para que las guías turísticas y de los agentes de viajes lo incluyan como República Dominicana, destino frontera. <laughs> Quedan 3 minutiños para rematar, precisamente agora que falabas, falaba Ana, falaba tamén Carmen, desa mellora, dese paso que todavía queda por dar, cales serían esa tres puntos fundamentais que nos quedan por dar ou por conseguir para acadar ese destino único? Mira, o primeiro, que ademais podemos aproveitar este propio programa, <laughs> é que os cidadáns da Eurorrexión fagamos turismo de fronteira. Quero dicir, porque para nós é para os que máis fácil é. Bueno, son arraiana igual que Ana, por tanto para nós é unha forma de vida casi, <laughs> pero que a persona de Coruña non se plantee ir a pasar, bueno, pode plantearse a pasar un fin de semana a Madrid, obviamente, pero que pense que aquí hai cousas para ver e cousas para facer, que hoxe o turismo é experiencial e non é digamos, pasivo, sino é de involucración co territorio. Eso o primeiro. E o segundo é as administracións. Volvemos a tocar na mesma tecla, que teñen que traballar en conxunto, aínda que sabemos que as competencias son diferentes, que as linguas son diferentes, que os horarios, temos unhos costes de contexto que chamamos no eixo atlántico complicados, hasta os horarios administrativos son diferentes, por lo tanto, a veces é difícil comunicar e conseguir facer cousas, pero bueno, para iso hai institucións como o eixo atlántico que intentan barrer e que quede todo un pouco máis llano. E despois aproveitar as grandes bolsas de turismo que veñen a este e a outro país para que son os primeiros, despois do que é o mercado interno, son os primeiros, as primeiras víctimas as que temos que ir a buscar para vir á fronteira. É que moitas veces saímos fora sen saber nin sequera o que temos aquí. Exactamente. É que realmente sería importante, e de feito debería ser un dos nosos obxectivos, que crear este sentimento de eurocidadán, porque se nós conseguísemos que os nosos rapaces tivesen ese sentimento de pertenza non só a Galicia, senón tamén á eurorrexión e a visen como un todo, ese propio rapaz, en canto vaia crecendo, vai querer coñecer o que sinte como o seu territorio. Entón, iso xa vai xerando un movimento. Nós tamén na parte da... Falábamos o sea, non falamos antes da parte deportiva, que son os xogos, e o turismo deportivo tamén é moi importante. Recordo que cando foron os xogos en Coruña, a prensa dicía que ese verán, que fora malísimo, se salvara na Coruña gracias aos xogos do Eixo Atlántico, porque non son só os 2000 rapaces que van, senón as súas familias que os acompañan. Claro. Ao final é fundamental. Pois quedámonos prácticamente sen tempo. Seguramente teríamos para dous ou tres programas máis, sen dúbida, pero que quedemos con eso, que o turismo segue crecendo, que é importante ese sentimento de eurorrexión, que se está a traballar en el. E moitísimas grazas, Carme, moitísimas grazas, Ana, e moitísimas grazas, Rita, pola vosa visión e por esta radiografía que temos feito do turismo na eurorrexión Galicia norte de Portugal. Chegamos ás 2, nos despedimos. Mañana ya vuelvo al castellano con nuestro compañero Jacobo Uceta en Hoy por Hoy Vigo. Hasta luego.